Aquí en Galicia, no que seguro que moitos de vostedes están aproveitando agora para facer de comer, ou non, porque lonxe quedan eses tempos nos que nos juntábamos 20 ou 30 para comer. E que conciñaba? Pois normalmente a avoa. Arranca o verán e con el tamén a tempada de festas. E aquí en Galicia xa sabemos que a troula sempre ven acompañada dunha boa enchenta. Pues algún churrasco o sardinas o depende de lo que sea, pues siempre es así y en familia casi siempre. Quen non lembra os días de festa onde había que madrugar para cociñar? Cando eu era pequeña, a quen levantábase tempraniño para cociñar era miña avoa. Efectivamente, as avoas pasaban horas e horas na cociña, tantas que ás veces non chegaban a sentar para comer. Pero estas comidas xa non son o que eran. Agora, quen ten convidados na casa prefire encargar a comida para aforrar tempo na cociña e non ter que limpalo manchado. Se non pedimos a domicilio ou vamos a casa de algún familiar, dos suegros, dos pais. Mesmo hai quen xa sae comer fora. Encargamos a comida fora, vamos todos a comer porque somos de familia 15 ou 20, por tanto. Pero entre tanto encargo tamén son moitos os que botan de menos o feito co agarimo dos seus. A carne no horno con aceite de cebola, a un poquinho de coñac e viño, estaba delicioso. Mellor o feito na casa parece que sabe de outra maneira. Por iso, aínda hai quen prefire sacrificar o seu tempo pero ofrecer un menú 100% caseiro.